Exército. Ola, parroquia! Benvidas e benvidos ao Exército Meque Meque, un programa feito para eses programadores que prefiren sufrir antes que programar en Python. Para vos vai este programa. E como podedes adiviñar xa pola entrada, imos a falar de tecnoloxía, de bits, de megas, de cousas que están dentro dos nosos ordenadores e trebellos electrónicos. E para falar de trebellos electrónicos e de todo o mundo digital, estou moi ben acompañado como cada semana. Estou a falar de Lady Bacon. 001002210011001. Dixo 0012. Hai un robot peta. Ah, ni claro, 001. Me tiñe un dígito de máis. Xubi. Código binario Que persiguido pasa sistema hexadecimal. Que conste, falando de eso, creo que hai como dentro de a física cuántica ou megacuántica, que hai dentro de valores de intervalo entre 0 e 1 hai intervalos ainda máis profundos. Entón, agora o desarrollo de chips e así está aumentando moitísimo máis. De chips a joe. Eu chamei a... De chipiróns. Eu chamei a Xubi, non a Javi Santolalla. Destruirán los seres humanos. Preparaos. Bueno, vou dicir unha cousa, aproveito xa o inicio do programa e tamén aproveito para dicir que bueno, quen fala é Carlos Beito, porque outro día fun a un sitio e estaba cheo de mequemeques. Onde era ese sitio? Non podo dicilo, pero estaba xente... O ya fora un instituto. Non era mellor, era un sitio de xente traballadora. Así que... Que estás chamando a xente que estudia? No. No, pero é verdad, había xente que traballaba e despois de estar por ali e tal e cual, claro, dixeron, no, si nos escoitamos os meque-meque. Eran do bloque seguro, Carlos, es que... No, mellor, non sei, pero... Vas a sitios aleatorios así, Pero casualidade. todos dixen, jolín, que bonito, Aí a xente que nos escoita. Non sei, un centro de investigación tecnolóxica ou algo así. Tecnología. Vai por aí, vai bueno. por aí. Falando de Pero- eso, un inciso, porque tamén Por atropellei favor, peso... a un do curro. Que outro día me regalou un blind box de Sinchan, ou se chaman así, non, os destos caixas aleatorias. Pero bueno... E trouxo este, así que, Nico, non se estás Pero vendo ou escoitando, ensino ben a gracias. cámara. Pero ensino ben a Nevado cámara. está aí como si fora Un río de crema pastelera. Amor de amor, mira co cacho de perixel enriba da cabeza. Aí sí. Ai, Que miña rico. linda. Unha bucada, así que, Nico, gracias. Para a xente que non se escoita... Que o resto da caixa era moi Xubi bonito, o resto de está por aquí, artiluxos. Mira, quietas. Mira, que boto un ollo aí, Lidia, se quere. Que chula a caixa. Para as persoas que Comprou nos no escoitan, Pontevedra, pero- Xubi ten nas súas mans pois un boneco de Sinchan e Nevado, facendo así un guiño a reposteiro. Hai Ajá. aquí, teño que decir que aquí hai un Sinchan que podría ser perfectamente de Arzúa porque vai todo enfariñado. De verdad, está como... Eu pensei que iba a decir algo de queixos. no. Bueno, tamén pode ser que vai a facer algo con queixo, Pero non. pero no. Pero do que sí que Pero moi chulos. imos facer Podes é falar da tecnoloxía. Tecnoloxía, concretamente, pois, bueno, do mundo tecnolóxico ao que nós chegamos, porque claro, nós estamos limitados. Bastante. Bastante. Home. Bueno, o mellor ti non. No, É sí. certo, é certo. Pero, Sí, pero es como a nivel pero usuario. Sí, pero bueno, son cousiñas da tecnoloxía. E non sei se vos traedes algunha anécdota cousiña que mostrar aquí. Anécdota Anécdota. sobre a tecnoloxía. Chamolle anécdota, chamolle contar algo. Ti queres Home. que rellenemos programa, non queres Vale, facer o teu unha traballo. cousa, vale. Algo que tiña notado. É Que que é a eu- cousa é que- tecnolóxica máis horrible do planeta. É que eu vin que Xavi estaba antes apuntando cousas. Queres darlle ese minuto de jolaría no programa? Era o meu paso. Era, va, Xavi, Así mete. aí. Va, Pois chuta. nada, votos a favor, o parquímetro, peor obxecto tecnolóxico da historia. Horroroso, fatal. Queres o tecnología? Esa é a miña Home, pregunta. un cacharro que metes monedas, Pior aínda, a tecnoloxía é o puto coche que vai con 120 cámaras en riba Ai, ai. multando. Ai, iso ainda Eso peor. sí que é tecnoloxía da mala. Moi meque, a par. Para tocar as Pero es narices. que hai tecnoloxía moi guai, Tipo, No, pero é malísima. o Tecnoloxía coche que malísima. vai ca cámara 360 arriba facendo maps, Ubicación e ubicacións todo. que nos permite despois a xogar a xogos coma
E versión de... GeoGears. GeoEarth. E Eu atopei a miña nai en Google Maps. Eu tamén a miña. eu, Que a bolsa do compra. a meu abuelo, Ten horas de traballo. E eu fumando, a miña nai, cando xa non fuma. eu atopei a meu abuelo que cos seus 88 anos vai todos os días xogar ao dominó, atención, na súa bicicleta, e Xoga dominó en bicicleta. no, primeiro vai en bicicleta e logo xoga ao dominó. Podía molar. Pero, cando non chove, se chove vai en coche, evidentemente. O asunto é que o carallo do coche pasou por diante da casa dos meus abuelos e tives a meu abuelo ir en bicicleta. Pero resulta que diste un home de 88 anos irá lento en bicicleta. Che, de Vai. repente... Espera! A cámara chegou de repente ao bar e xa estaba a bicicleta apoiada na farola. Xa meu abuelo estaba dentro xogando a partida. Porque saltou o semáforo, No. seguramente. Non sei. Ou O foi coche, por pistas. o coche irá a 3 por hora para captar absolutamente todo. Pero é moi gracioso porque ves a meu abuelo en varios frames e de repente meu abuelo desaparece e aparece a bicicleta apoiada nunha farola. Metes sabes? nun portal interdimensional. Cine, gracias á tecnología. A min gustame cando Wow. lle pixelan a cara aos animais. Polo que sexa, hai que respetar a A privacidade. identidade Home. desos Que animalitos. a mellor Dese son gato. menores de idade, entón. Que máis, hai que máis trebellos maléficos truxeches? Maléficos. Sí. Así de maléficos. Coño, estás aí, non? Tecnoloxía da mala. Home. Está bastante ben, da cutre. Da cutre. Tecnoloxía Vale. cutre. Da Maligna. cutre, algo visto xa de concepto que agora se está movendo moito, e xa volveu a utilizar a tecnoloxía, pero envolta en plástico transparente. O de ver todos os componentes, como as Game Boys e así. Non, que non volvéis. Eso a min gústame, Teño que decir. Sí, parece Dame un pouco chulísimo. de ansiedade, porque de repente daste conta de que non entendes nada da vida, sabes? Que diste, en unha cámara pode haber tanta cousa dentro para que Esa outra funcione. movida. Tamén, porque a Sabes? cámara xa é unha cousa Pero- que con reaccións químicas, que iso en realidad se ve esa teoría de todo eso, como se construía unha fumada terrible. Pero que trae que es esa plástico así transparente? Que hai agora novo? Joder, pois hai móviles incluso ahora, Sí, Sí, eu que vi vengan unha toda a chapita. cámara analóxica que tamén se vende transparente. Sí, Mema. verdad? Así Sí, sí, en sí, Temu, sí, así. sí. E sabedes de onde ven a orixe de todos esos artilugios transparentes? Steve Jobs. No, no. Por un lado, en contextos históricos era porque a xente antes como veía a tecnología como algo descoñecido e que lle daba como moito pavor, pois era para facer humanizalo un pouco máis, de ver, en plan, é como se tivera órganos por dentro. Porque Pe- por si acaso pensaban que había enanos dentro traballando, non? Ou- Tipo, vamos a intentar que se vexa que non, que isto é tecnología. Pero realmente se inventou para as cárceres. Por qué? Porque antes para meter mellor se querían ver en plan a xente presa a televisión ou así, vían que non facían narco en plan meter cuchillos ou armas ou drogas que dentro dos aparellos. Iso ven sendo transparentalo, pois Traduces un descubría pouco xente. aos bolsos das traballadoras do Corte Inglés. Non? Ti para ser traballadora de Corte Inglés tes que ter un bolso transparente, que digo eu, que faltada por parte En do Corte serio? Inglés. Xa, Home, vos non un vos pouco. dades de conta que levan os bolsos son todos transparentes. Eu creo que é para ver, bueno, que non rouban nada. En serio? Eu creo que ten que ser por iso, hai que preguntarle a alguén que traballa no Corte Inglés, pero eu vexo sempre xente con bolsos transparentes e digo, isto ten que ser cousa do Corte Inglés. Podemos- Non sei quen é ese señor, pero desconfía moito dos seus traballadores e das súas traballadoras tanto como para ter que pedirlles que o bolso vaya transparente. Claro. Podemos preguntar que a nós poñennos moito na sección de verduras do Hipercor. Si des por ali escoitas o meque. Por megafonía. Por favor, máis trebellos malignos. Ia decir que viña a palabra na que tecnoloxía, de que vídeo aparecía, pero... Oi, sí. deixo Eu quero por final. saber. Ah, eso sei. Ah, sí? Sí. Eu a non. ver, Queres que cho resuma? o dun árabe con un coche... É que lle baixo o reprosabrazos. Exactamente. Tecnoloxía! Ah, non sabía. Pois vende aí. É que vime internet 2 veces. Te pasaste el juego, Os vídeos de YouTube. E que máis? Ia falar da lei de Ohm, pero é un pouco aburrida, así que A pasa. lei de Ohm. Iso é o do que faz yoga, non? Non é Da eso? lei Sí, pero electoral. que de en Santa serio. Comba ese fulano. A que apelidarse Ohm. Pero da lei electoral ibas falar. En serio? No. Estaba flipando. Da OMS. No, da Organización Mundial da Salud. Como Estou me se nota- perdendo, como- chicos. Como se nota que é de letras. É cal é a lei de Ohm. Home, de voltaje, amperaje partido de... Pero eso semella moi Da aburrido, resistencia. Vale. Teño que decir. Eu tiro para a miña casa. Como Chicos. se nota que é de letras. Mira, perdona, unha cousa. Eu aquí estamos falando moito de tecnología e tal, pero nadie está falando da asignatura.
de tecnoloxía coa serra Claro, a de lei de Calán. ON, ao Da final é como obligatorio. asignatura. A asignatura de tecnología molaba ou non molaba? A min molaba má Dios. Andar ca sierra desta de pa madeira. Porque era a de sierra todo- esa finita. O Eso sea- era unha cousa, un artilugio que non o volvín a utilizar Que rompía nunca máis. sempre. Era Sí, de a todo mina menos esa. tecnología. Ti facías como se bosquexos. Sí. ¿no? Bosque. Plano Que- cenital. Que para min dicía, Claro. e a tecnología onde está de isto, no? Sí, nos dábamos. Pode ser, eu non me acordo Claro, dese para facer un momento. circuito tías que facer unha madeira, en plan unha base, para meter os cablecitos. Sí. Eu creo que non cheguei a esa parte. Eu a min dábaseme ben cortar a madeira, Lijar. sabes, lijala, o dos bocetos e facelas como as vistas tamén se me daba bastante ben. Pero iso máis debuxo técnico que tecnología. Pois eu eso facía en tecnoloxía. Pois- Chus, a profesora de tecnoloxía que ainda está polo IES, non sei se me escoitarás, pero mando un saludo fuerte desde aquí. Vas flipar que ahora os chavales dan robótica. Robótica. E teñen que programar o seu robot e todo. Estou flipando. Con Lego e incluso Lego Educación, que é Eu máis sistemas cerca de que estuve presións de deso- válvulas hidráulicas con Lego. Eu máis cerca que estuve en deso foi mecanografía. Que xa parece dos anos 70, sabes? En plan, Xa, de verdad. pouca- Eu din mecanografía en sexto de Como vas dar primaria. mecanografía? Eu tiña unha profesora moi cool, vale, que tiñamos ordenadores na clase. Tiñamos cociña na clase, tiñamos ordenadores na clase. Cociña? Sí, é sí. Que guai. Sí, sí. Pero eu creo que reciclaron a escola dos anos 70. O Blas de Arzugrado. Sí, Que tiñamos unha profe moi Cociña. guai, que sí, que cociñábamos, aprendíanos a plantar cousas, facíamos movidas moi guais, e entre elas estaba a mecanografía. Cousa que a min axudoume moitísimo, porque de repente cheguei ao IES, ao instituto, e eu xa sabía desenvolverme plenamente con un teclado. Iso era TIC. No, eso foi TOC, foi o previo. No, pero en TIC sí que nos ensinaban a andar no teclado. Eu acórdome que nos ensinaban a colocar os dedos. Claro, Sí. mecanografía, pero Estes digital. xogos que había eso era un vicio, que che contaba o rápido que tecleabas e podías que tensión. como intentar facer de novo o teu propio récord. Eu botaba aí moito tempo, era un vicio, Eu Sí, fixen sí. esa outra que manía, pero nunca máis. En cronómetro. Vexo que estades moi fluidos en tecnoloxía e por iso vos quería poñer a proba. Vale. Con que? Pero antes queríamos contar unha anécdota. Bueno. Anécdota Sabedes- tecnolóxica ou anécdota porque Tecnoloxía. Ah. Sabedes de onde ven o termo bug? É que eu non sei o que é o bug. Cando... Un glitch Sí. e un error de sistema. Claro, cando Ah. che rebenta o ordenador é un bug, ten un bug. Un not found. Eso é como un error. Máis ou menos. Pantallazo azul. Vale. Un pouco así. De onde credes que pode vir? Un bug. De Bugs Bunny. De bug. Que bug significa insecto, se non me... Sí, Ah, bueno, en bug inglés. é como Como bichos. Bicho. Bicho, sí. No. Sí. Sí, sí, claro, a película Bichos, sí. Pois, Pero que vendas cascudas. No, o rollo ven de que o primeiro bug que houve na historia nun ordenador, Sí. Bugs Lightyear. no, bug a secas. Cando estuveron intentando amañar o computador para saber onde estaba o problema, Había un bicho dentro. descubriron Sí. que o que daba problemas era un bicho. Un escarabello da pataca que estaba aí Pero non metido. sei se sería un escarabello, mira ti, ou unha cascuda, agora xa non estou seguro. Era Non me Ladybug, seguro. Falando de bichos, algo que non ten nada que ver, pero vos vai interesar incluso a xente que escoita aquí. Peliculón. Sabedes como se di en portugués cucaracha? A ver, sí. Baratiñas. Que? Descubrín hoxe. Raquel, gracias por ensinarme esta palabra. Baratiñas. Baratiñas, as cucarachas en portugués. Espero que sea certo, Será pero porque as díxome hoxe. vendían nalgún momento moi baratas. Pola proteína. Entón, A saber, como un caramelo, como pipas. Unha baratiña. Pois sí, será. En serio? Non sei, descubrín hoxe como falaches de bichos, acordeime. Fódase, unha baratiña. Así que bueno. Non está sendo nada racista eso, Carlos, sigue co teu programa. Por qué? Porque eu descubrín que facer acentos Non é verdade. pode chegar a parecerlle moi mal a moita xente. Non é verdade. Que va? Le digo de verdad. A mí pareceme fatal. Eu quero que me imiten todo o tempo. Pero O a ti... acento galego. Con O acento acento galego. ¡Qué gracioso, Martín! Ves, non te descojonas, Bueno, Pues a verdade, a cogalle. non me fixo, fui gracioso. Fui gracioso. O noso programa poñendo acentos xa nada. Xa nada. Eu quería facer un programa así, pero non pude ser. non A pude línea do humor, ahora mismo o límite do humor está moi frágil, de ser. Dios. Pois eu pensaba que xa pasáramos esa fase. Eu que sei, xa Eu non sei creo que que xa fase pasamos. pasamos. eu non Ahora sei. xa se pode volver a facer desas cousas. Vale, o que vos quería facer é poñervos un test. Vale. Un test, sí. Que me dá Sejano? Unha chuche calducada.
A por todas. Non hai dolor. Vale, para Como facemos eso? ubicar a peña que está na casa, o que vou facer é poñer a proba os meque-meque a través de uns pulsadores que xa teñen diante. Tecnoloxía. Diante de, sí, é tecnoloxía. Tecnoloxía. E eu fareilles unhas preguntas e eles teñen que pulsar o máis rápido posible e dicir a resposta. Non hai pistas. Joder, macho. Non hai pistas. Pero que este vai ir ganando porque conoce máis tecnología que a min. Pero mellor non vai con Non eso. te creas, é un pouco así moi fácil. É Vale. tecnoloxía de andar por casa. Vale. Hai preguntas que son jodidas, Pero é non verdad? ando moito pola casa, Carlos. De andar pola rúa. Vale. É moi fácil. Eu creo que a xente que nos escoita tamén o pode adiviñar A fumar perfectamente. wifi. Eu estou, Vale. estou preparada. Vale, tedes os pulsadores diante de vos. Sí. Vale. E debedes pulsalo despois de que eu diga tempo. Espera. No. Non era despois. Dixeches tempo. Despois de Tuxe. formular No, a pregunta. o punto de todo isto é si lle das ao botón pero non respondes, pasas la cabra. Claro. Pasa palabra. Sí. Home, claro, se non responde. Rebote. Rebote. Canto é rebote? 3 segundos de pensada. Sí, isto é Cinco. rapidísimo, Vale, vale, non, vale. non podedes divagar, nin, ai, eu creo que... No. Estou definindo as reglas de xogo. Claro, Isto é, porque senón pulsa o aquí botón e dixo que... Responde. Vale. Vale, Non eso- vale, ai, estou pensando, espera, no. É que o objetivo xa é pulsar Ti o máis queres rápido xogar? posible. Martín non quere xogar porque non sabe nada de Porque vai tecnoloxía. perder. É que carallo vai dar. Entrazo aínda non chegou a internet. Nin a TV. Mi maco... que iba a dicir aí algo, ¿no? Non hai nada, non me añades. Vale, vamos a comezar. Que nervios. Espera que... Debería ter unha sintonía esta sección. pero Metolle bueno. eu, queres? Taratata. Vai. Esa estuvo perfecta. Pensei que ibas facer algo como benvido. Pip, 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 pip. Nos facemos mix. Vale, primeira pregunta. Ai. Que significa Wi-Fi ou Wi-Fi? Tempo. Lidia. What is free internet? Rebote. Wismichu. Finou. Ti sábela. Sí, creo. Qual é? Wireless Findwork. Creo que pode ser. Eu entendín que non Pero iso que está en significaba nada. élfico. Que significa eso? Mi má. Doucha por boa a ti, aínda que non estou seguro de que sexa iso. Ah, non sabes a resposta. Perdón. O sea, Continuamos. A ver, wireless vale, porque é inalámbrico, pero Preparados. outro que era fini. Preparados. Que empresa creou o iPhone? Tempo. E se quedan con que empresa sería? Xubi. É que seguramente é trampa, e non é Apple, senón IBM. Dime unha resposta. hai que dicir resposta, senón salta. Claro. Windows. Rebote. Apple. Correcto. Toma. Dixo que eran fáciles. En serio, pensei que ia con máis desarrollo en plan de tecnología e todo eso. No. Aquí non hai nada de Madre desarrollo. mía. Aquí é todo A moi trampa fácil. era que era moi fácil. Sí. Vale, siguiente pregunta. Para que serve un código QR? Tempo. Xubi. Merda. Para enlazarte a un hipervínculo. Correcto. Falso. O sea, usa a palabra hipervínculo. Bueno, para os que non vai tan unha web. No, é para meterche un virus poñendo encima da carta do bar. Eu que iba a dicir é para acceder a un menú. A resposta tiñas que mandar por válida. Bueno, é verdad, un menú de... Sí. Mayoritariamente para que se usan. Ah, Non para é ver a carta dun bar, punto. É o mayoritario, uso Sí. mayoritario. Seguinte pregunta. Sabedes que teño un compañeiro que ten tatuado un QR? E a onde leva? A unha carta dun bar. No, leva a un vídeo de Jácome falando sobre o magosto. En Que serio. dis? Te lo juro. Bueno, siguiente pregunta. Venga. Guau. Un saúdo para esa persoa. Seguinte pregunta. Que significa 3 W nunha páxina web? Tempo. Lidia. Web. Rebote. No! World Wide Website. Repite. World Wide Website. Oh. Correcto. O site era... Mira, por mala pronunciación tiña que haber outro rebote, sinceramente. Oe. World Wide. World Siguiente pregunta. Sí. Que aplicación mercou Facebook e hoxe usa case todo o mundo para enviar mensaxes?
Non dixes Merda, tempo. merda, Caín, viva, Caín Tempo. na trampa. Xubi. No. Tempo, está isto bloqueado. É que aquí te pasaches ti. No, eu estou de A ver. primeira, xubi máis dous, Claro, máis porque te pasaches. merda pa ti. A ver, preparados. Listos? Tempo. Xubi. Instagram. Rebote. WhatsApp. Compra un WhatsApp. Joder, que viva. Bueno, claro, de É Meta. WhatsApp, non. Dime que sí, por favor. Era co de Meta, é verdad. Ti estás contabilizando que... Sí, vale, estou vale, aquí vale. apuntando. Xa solo E agora que falo máis ca xente por Instagram que por WhatsApp. Xa, está pasando, está pasando. Podría ser Messenger tamén. Pero Messenger Sí, iba é co propio. Facebook, non? Xa. Como me jode que teñas que descargar dúas aplicacións. Unha para andar no Facebook e outra para falar polo Messenger do Facebook. Sí. Basta. O sea, Sí, xa suprimiron Sí, para 21. iPad e así. Telegram. Vale, siguiente Unidemos a pregunta. Telegram. Sí, ou Signal ou unha destas. Vale, siguiente pregunta. Como se chama o asistente virtual de Apple? merda, por vir a fallar, es que non podo, se a podo. Tempo. Es que me pódeme. Xubi. No, Oye, Siri. Correcto. non é correcto. O correcto é Siri, non oye Siri, fai rebote. Bueno, sempre hai que dicir oye, Siri. En portugués podías decir, hey Siri. Ei, Siri. Carlos. Siri. Oi Siri, oi Siri. Non era un test sobre tecnoloxía e non de apoloxía a unha... A Manzanita. verdade é que sí, Agora virán, hai de Windows, hai de Windows. Estou me pidindo nerviosa. Esta das ya por válida. Home, non, pero as lle empresas deas rápido, privadas. non lle de- Sí, claro, é que vivimos Gañador. no comunismo. Linux. Vale, siguiente pregunta. Open Sí. Win. Que empresa é dona de YouTube? Tempo. Xubi. Máis coñecida por Google. Correcto. Molaría que me dixera Alphabet. Alphabet. A mí non me vale. está funcionando a aplicación. Estaba esperando que me dixeran isto porque está moi de pasapalabra. A mí non funciona. Isto non me funciona ben. Eu Google. Dinlle antes, caixo. Había un... Vos acordades cando había páxina Google? Sí, e non sigue existindo aínda. Supoño, pero non se siguen utilizando. O sea, se Eu creo sigue que aí. O mellor sigue o domain. E o momento das películas de non telo dominio e inventarse algo moi semellante a Google cando un personaje busca en internet. Ai, sí. Eso é moi gracioso. Como? Claro, en vez de... Pola licencia, polo pola dereito. licencia, Pon ese Yuyel momento ou- é como moi gracioso. Como cando en iCarly tiña unha pera en vez dunha mazá. Eso. Bueno, en Cetrópolis poñen Zuzel, creo, ou algo así. Algo así, Zuzel. zoogle. Zugle. A ver, siguiente Mark pregunta. Zuckerberg. Esta é complicadísima. Espera, que teño bloqueado o móvil. Sí, tamén tengo que deslizar aos poucos. Tengo que estar aí en plan, Xa estou conectada. Que significa USB? Tempo. Lidia. Unidad. Sostible... Esta acompaña. Va, é complicado, Rebote. No, e que explote. Sí. Rebote. Eh, O mío non é sabio. non, tampouco é que unidade non é. Pero, Non é unidad? No. Non. Martín sabe. Sei que o segundo é storage, Eso é te pasa estoraje. por un par... Box, storage box. A segunda era estoraxe, non? Rebote para Martín. Pero a segunda era estoraxe, non? Que che fixen eu, colipollas? Universal Serial Bus. De verdad, Por decir, certo, existe Google. Sí, comprobámoslo aí. Para a nosa audiencia. Siguiente pregunta. Veña. De que país... Non me funciona o pulsador tan negro. Ay, perdón. É certo. Que maja Hai que- tipografía, hai que e cos resetear. colores. Atentos, No. atentas. De que país veñen os emojis? Tempo. Lidia. Japón. En galego e Xapón, dámola por Me cago en mi madre. Correcta. Vale. Vale. Non é nada competitiva. No. Vale. A ver. ¿Estades preparadas? Si... Que rede social era coñecida como Paxariño Azul? Tempo. Xubi. Twitter. Tweet. Correcto. Ai. Había que pulsar máis rápido, Lidia. Vale. Siguiente preguntiña. Es que de verdad. Síguese dicindo os rechíos ou ahora... Rechouchío. No.
Chío, O chío, RX. son Ahora os se di chíos. Aí Rex. tamén. Ahora dice RX, en plan, como X. No. Rex. Rechouchear Rex. e chiar. Chiar é Chiar. rechiar. Pero é rechouchiar. Chouchiar. Pero dixe rechiar ou rechouchiar? É rechouchiar. Está tan ben feita esa adaptación. Ai, chouchiar. Grazas. Foches tío o Sí. que fixo o concepto do chío? É verdad, seguro. Grazas. Sí, sí. Si é que Carlos, Grazas. tío, Bueno, O promotor. sí. marcas unha xeración, increíble. Que aplicación se fixo famosísima para videoconferencias durante a pandemia? Tempo. Xubi. Vaime fatal o pulsador. Vaime fatal o pulsador, tío. Durante a pandemia. Mira, non marca Que- nin que lle din. Pero dalle. Non marca nin que lle din. Ahora, 10 segundos despois. Durante a pandemia. Sí. Discord. Rebote. Eu iba a dicir esa. Entón que... Para. É que a outra... Táme vindo, Está salindo de Arzúa. Táme vindo. Está por arca, está por arca. Arzualolla. Espera, está che vindo pola autovía ou pola Por nacional? autovía. Aplicación que se fixo famosísima para facer videoconferencias durante a pandemia. WhatsApp Video Conference. Zoom. Joder, sí. Zoom, O sea, bueno. era eso que quería decir. Bueno, Discord tamén se utilizaba bastante, Para xente nova, sí. No, pero mayoritariamente eran as chamadas de Zoom. Vaya carallo. Xente que se De onde sacaches emborrachaba esa por información? Zoom. De onde sacaches esa información? Que inventaches ti? De miña cabeza. Así calquera. Así non vale. Que empresa... Estades preparadas aí co marcador? Sí. No, estamos. no, que se me bloqueou. Que empresa... Sí, Oye. teño preparado o botón de fallo. Esta é fácil. Ah, vale. Básicamente porque cando se empezaba salía o logo. Que empresa fabrica e fabricou PlayStation? Tempo. Joder. Xubi. Sony. Correcto. Home, que esa pregunta. Acepto que non a sabía. Vale. Mira, para que vexades que eu son aberto a todo. A ver. Preparadas? Sí. Que empresa creou Windows? Ai, non me foi outra vez, esta foi de verdade. Xubi. Microsoft. Correcto. É que non vale, dixéchesme que non iba a ser de nicho, está sendo moito de nicho, De nicho, pero... Pero, Está sendo de nicho, a mí non me estás poñendo nada divertido. Ahora son ven, ahora todas- ven unha pregunta divertida. Vas falar de Snapchat. No? Que Jo. plataforma morada... Alto. Que dixemos que vai desmarchar. Aquí a página. Por- Ala. eh. Bueno, pois xa se siente, Dalle a pregunta. Vale, estou. Vale. Que aquí me di que me pongo de mentira. Sigo Agora cos puntos, non? agora que xa non hai Sigo ningún cos puntos, bug. non, o volver Sí, a sí. cero. Ah, vale. Que empresa morada é famosa polos streamers e directos de videoxogos? Tempo. Xubi. Twitch. Correcto. É que antes incluso pensaba en unha Pero miniatura. es que non me está indo de verdade, O sea, non estou metendo broma, Non estou metendo broma, Pero estás con wifi ou A con min, internet? a min eu sei que teño un bug aquí. A min Filiña, estás me tancando. Pero estás con wifi. Teño wifi, estou conectada. Vale. Teño wifi. A wifi. Pois non, sí. Pode ser A ver, que non eu- tiñas alma e non te detecte no dedo. É que eu vexo que ela lle dá, pero non dá. É dicir, está lle O dando... desliza. Non sei Porque me como pone fai. nerviosa. Eu creo que desliza, non lle Joder. dá. Veña, Vale, seguinte voume pregunta. Que significa Bluetooth? Tempo. Lidia. Bluetooth Aí ven que estou non vendo bien. significa dente azul. Gracias. Era horas de ganar unha pregunta. Estar conectado significa... Pero de onde ven? Bluetooth. Sí. Bluetooth ven de mandar cousas gratis. Incorrecto, pero vamos a dar por boa porque sí, esa traducción. Ven do rei vikingo Harald Bluetooth. Pero ti querías que soubera isto? Sí, é unha anécdota moi conocida. Que Harald? Quen é Harald Ti que Bluetooth? carallo sabes Era eso? un rei vikingo que tiña un dente azul como os noruegos, que foi Noruega, non? O Suecia, quen fixo o Bluetooth, pois lle puxeron un honor e o A Bluetooth... forma dun dente. No,
son as súas rúbricas, en plan, claro. xuntaron Ah. as súas iniciais e Que saliu aí. guapada. Sí. As Hostia. runas. Cuidado. As runas, perdón. Eso, Iso. son runas. Gústame, Correcto. gústame. Vale. Siguiente Por que pregunta. por que pensabas que non ia saber eu eso? Non dixo nada. Non sei, diches a ela ao punto. Que? Diches a ela ao punto. Porque acertou. Bluetooth, vento azul. Perdona, Bueno, pero pensei que era polo nome de... Home, sí, se dixera eso xa sería genial, pero pero bueno. acertei o que significa Non me Bluetooth? diches esa oportunidade. Pero... Idiomas, querida. Vale, Vale, quedan vale. moi poucas preguntas e claramente hai un claro gañador, pero Vou perdendo. por muchísimo. Hostia, meu. Estes contadas. Pero Pero a pode última haber vale empate, doble. pode haber empate. A canto vou? Non me digas que é moita presión. Dalle, sigue. A Lidia, última, se Lidia. sabes a última, é a hostia. Ti nunca fixaches a de o que gane a última. Miña, o que gane esta, gana todo. Non lle des ideas, Martín. Veña. Veña, va, quedan moi poucas preguntas. Que consola portátil? Está bloqueado. Ai, perdóate, Mira, perdono, A mí informalízasme Hai que esta resetear, competición. Que consola portátil se fixo popular Merda. Que se- nos anos 90 e era fabricada por Nintendo? Tempo! Merda! Demos os dous fora de tempo. O sea, antes de tempo, teño que decir. Lidia. Gracias. Nintendo. A Nintendo. Non. No. Non. Que me estás contando, meu? Consola portátil A fabricada PSP. Rebote. Ai. A ver, que moi de nicho isto. O mellor de todo é que ten falado. O Tamagotchi. Ten falado, non sei cantas veces no programa da consola esta, que rebote, perdón. A Game Boy. A Game Boy. Ay. Joder, non sabía que era de Nintendo, tío. Ai. No, pero Lidia ten falado da DS. Eu tiño falado da DS. É da Nintendo. Eso é tamén. verdad. No, da Nintendo No. DS. Da DS tamén falou, Da DS sí. sempre. Ah, Da pois Game da Boy DS sí. fala Pode este. ser, sí. Eu non fun de verdad. Game Boy, É Non, verdad. non Game Boy conoces os teus DS. mequemeques, Home, tamén dixeches dos 90. É verdade, dos 90 concretamente. Fixaste vos que Bueno. Carlos se fixa moi pouco nos seus No, mequemeques. fíxome moito. Sei todo. Sí, sabe todo, él sabe de todo. Que significa? Espera, ahora, dai. Que significa a sigla Espera, ahora, dai. A ver. GPS ou GPS? Tempo. Xubi. Geolocalización. No, sí, geolocalización, pero sería Geographic Position City. Rebote. Será Eso non vale. tramposa. Non cheguei a ler, Global Position. Global, que? Position Que máis? Sitting. Incorrecto. Uf, la que me librei. Global Positioning. Positioning, pero dixeno System. moi rápido, non chegaches a bueno, escoitar. system. Non sei como se pronuncia correctamente. Como? Global Positioning System. Sí. Pa ningún dos dous. Vale. Siguiente pregunta. Esa sigla a sabías. Esta, no, eu non a sabía ni de Hombre, coña. como me dices que saqueches tías estas preguntas así do... Mira, pues, que de toca ansiedade me chola. está dando este xogo. Googleei de un verdad. pouquiño. Ah. Esta é moi fácil. Vale. A ver. Como se chama a empresa dona de Instagram e Facebook? Tempo. Xubi. Imos probar sorte. Meta. Correcto. Quedan dúas preguntas. Dou empatado con esas dúas. No. Merda! Bueno, non sei, non levo reconto. Ven, que me como a galleta caducada. Recorda que quen gana a última, gana todo. Eso é verdad. Para min será así. Sí. Sí. Eu creo que non vai ganar ninguén. ¡Carlos! Que aplicación se usa para escoitar música e o mellor podcast do mundo de forma, bueno, ou por streaming? Tempo. Por streaming. Por streaming. Ah, fixente dudar, Merda. Pulsa. Xubi. iVox. Rebote. Pois mira, dijo ahora mismo. Estremio. Spotify. Pero Pero son tamén- streaming. Sí, Pero, Ai, pero dis. tamén estamos en iVox. sí, pero música.
E-books é para podcast. Bueno, eu anularía esta pregunta. Anularía esta pregunta porque a min Faz dá má unhas preguntas sensación moi enrevesadas. de que estaba mal redactada. Que dixen música e podcast. colipollas? Sinto moito. Se dixera podcast, aí sabelería Podimo, Apple Podcast, Apple Music. Falando de Spotify, que opinades do loguito este que Horroroso. ahora? Apple Que parece unha Music non pastilla de ten Ariel. Music. Sí, pero esa non valía. Non me gusta nada, esa bolita, entre Joder. Navidad e pastilla A ver, que de quiten Ariel. xa. Estás dicindo que Polo 20 non aniversario. estamos en Apple Music. Sí que estamos. Ah, joder. Era visto. Hasta estamos nunha cousa que se chama Radio Pública, Que non é Ni da má, gallega, que non? non é pública ni nada. Última, derradeira Quen pregunta. gana esta, gana. Quen gaña esta gaña. E non vai gañar ningún. Mi má. Preparada. Chapó o brazo, que pouco te fías de mí, como un día. Que significa PIN cando se desbloquea o móvil? Tempo. Que quere pulsar primeiro? Lidia. Vale unha resposta original. No. Poño un pouco de creatividade, Carlos. Se lle pos e acerta sería brutal. Pin. Pin ben En inglés. ben do inglés, que é pon non sei. Put in number. Podría ser. Pushing number. Pero non o é. Put Podo probar? in Rebote. Vale. Phone, important, number. number. Bastante ben, eu daría por válido. Me parece Esa máis cache normal. de VIP, non. Por un pouco Very así. important person. Algo así. A ver, pois que carallo E é? baixou a página do Hombre. Word, chico, pa que Mima, non como vira desconfiaba. O rapaz. Que langra. Personal identification number. number. Pois podía tela Bueno. sabido se non pintara a mona, É verdad. É que É que vamos é verdad. facer reconto. Non o fajas. Eu deixaría un empate. Non sei, penso, se estamos de acordo, A última era que contaba Compartimos a non galleta. falou ninguén. ninguna. Quedou empate o asunto. O sea, ou tes unha a maiores. Non diga os números, hombre. Non diga os números. Que tontería isto de andar recontando de que? Vale. Empate. Empate, Empate clarísimamente. Compartimos a galleta caducada. Como unha casa. Y... Pois, Gañou non sei Martín. canto tempo levamos, Martín. Ao mellor se levamos 40 minutos tranquilamente. Co teu gran inicio falso, No, sin inicio Sin falso. inicio falso. 39 minutos. É que chicos, pero chicas, minutos. Carlos se equivocouse cando empezou e dixo Quedou en blanco, hai que volver a empezar. Non me equivoquei. Quedeime en branco. Quedouse en blanco, literal. No, literalmente, eu en plan. Tararara, hola parroquia. E dixen, Windows non responde. sí, un bug. Un not Sí, sí. found, totalmente. E dixen, onde estou? Estou Pantallazo no azul. podcast. E foi así como, estou no podcast. Carlos, é que tes que dormir máis de 3 horas ao día. Eu non sei se o sabes, Si hai Deixa tanta si tele, hai tanta alguén que pantalla, por estudara amor de Dios. medicina, está vendo isto, Ou escoitando. por favor, que me dé un toque, porque ao mellor sí que é o inicio de algo. Pode ser. Pois, Dunha bueno, fermosa amizade. espero que... Bugueime viva, Sí. Oh, claro, buguear. De buguería a buguería. Mamá. Cando te bugueas, bicheaste. Sí. Aí Pois ven. gustame bastante o concepto de que me bicheei. Boa, bicheime Bicheei. viva. Bicheime Eu viva. creo que mola máis ese termo. Mola máis. Bicheime. Podemos Bicheime. implementar o asunto. Sí, referente aí, bicheime. Bicheime. Bichei. Que che pasou, bicheime? Vaya bicheime. Bicheime. Vaya bichutas na cabeza, tío. Que te Que bichaches. becho tes na cabeza. Sí. Que pasou aí? Estará... Eu creo que nos están entrando na guarida, chicos. Sí, mal. Están aí veñen, é un como se chama, un enxame de abellas que ven por aí. De voando. bugs. Pois nada, espero que aprenderedes moitísimo De sobre baratiñas, miña. tecnoloxía, que non se san bertiñas por aquí. Agardamos que saibades moito máis do que sabemos Xubi máis eu, porque damos vergüenza ajena. Bastante. Eu creo que todo o mundo fallou case todas. Ti dis? Eu creo que sí. Bueno, de PIN era sencilla, A de A máis PIN fácil de deixonos todas. un pouco en O de evidencia. Pink. Hubo outra que era moito máis sinxela e foi como... Somos persoas. Non pasa É que ademais, nada. a xente que nos debe escoitar por Spotify Sabemos máis do mundo que da tecnoloxía. Que a maioría de xente É que eu glitchei moitísimo cando dixeches que eran streaming. Claro, música en streaming Porque música en streaming que significa? que a ves
É dicir, está conectada e está che baixando a música. É dicir, Ah, se eres Pero que premium... dices Claro, sabes do que me momento. pasou? Que eu pensei que era premium. Entón dixen, espérate, que hai que pagar. Seguro que se está referindo a unha na que non. No, eu creo que se pagas Spotify Premium podes descargar a música. Ou eso é o que din. De maneira Ya. offline. Sí, no, Sí, sí, é certo. exacto. Eu é o que din, non pagas Spotify. No. Eu tampouco. Xa vos Pagade dixen- Spotify. No. Intentade compartilo con xente que de verdad, no. Sí, É unha sí. plataforma de mierda no sentido de que hai moita xente baixándose de Spotify, moitos artistas, Guadi a primeira. Ah, sí, por outros motivos. Sí, efectivamente. No, pero isto xa falamos de outra vez, que a min me gustan os anuncios de Spotify. Que me gustan, disfrutalos. Eu no Somente coche, escoitas anuncios. Encántanme, por eso digo de verdad. Eu cando estaba... Non era broma. Coa nova tarifa de R, ¿Quieres escuchar Sin Límites tus canciones favoritas? salta cheso, O non? outro día estiven buscando os anuncios, o anuncio de Spotify ese para poñerlo a Carlos aquí, pero non o topei en ningún lado. No, eu tamén o estuve buscando para o programa. Atopei a versión Latina. pero Sí. a daqui Eu tampouco. É verdad. Pois nada, grazas... Habrá que ir marchando. Habrá que ir marchando. Tocará. E nada, moitas grazas a Xubin. Nada. Moitas grazas a Livin. A E moitas ti. grazas a Martín. E a todas e a todos vos por escuitarnos outra semana máis. Así que nada, non vos buguedes, non vos bicheireades ou como... Bichiedes. Bichedes. Picheres. E se seades moi felices. Adiós. A ver.